Representantes do mundo judicial da comarca festesaron o Nadal cun pincho no restaurante Sardín de Ribeira. Representantes do mundo judicial da comarca festesaron o Nadal cun pincho no restaurante O Sardín de Ribeira. Chegados de todos os concellos da comarca do Barbanza e Muros Noia, Suíces, abogados, procuradores, fiscais e funcionarios confraternizaron en torno a unha mesa, porque as presas do traballo diario convén aparcalas de cando en vez, para desfrutar das palabras e dos amigos e compañeros. Máis de medio cento de persoas asistiron a esta entrañable celebración, un pincho que xa se fixo tradicional entre os letrados e que celebran dende fai anos na Barbanza.